nuestras ocupacións nas diferentes sedes bancarias das sete cidades galegas, así que queremos denunciar o banquete de resultados récord que a banca está tendo a conta de estender a pobreza e a miseria ao conxunto da clase traballadora e do conxunto das maiorías sociais. O incremento dos tipos de interés, o incremento nun contexto de carestía da vida e de inflación galopante dos tipos de interés e o incremento da cota de hipotecas está levando á expulsión de máis persoas traballadoras das súas vivendas e cunha inacción dos gobernos, como nós xa denunciáramos, do que significaba o impostiño aos beneficios da banca, que en absoluto están conseguindo frenar esta situación, como tampouco o Código de Boas Prácticas ou a nula política de vivenda da Xunta de Galiza. A necesidade dunha banca pública ao servizo do pobo, a necesidade de prohibir os desafixamentos que hai en marcha e a necesidade de que se conxelen a suba dos tipos de interés nas hipotecas son reivindicacións fundamentais que hoxe sacamos á rúa nun contexto, como dicimos, donde os beneficios millonarios da banca cada ano medran máis e rompen o récord ano tras ano.